Despois de 2 anos de pandemia, a verdade é que facer esta andaina presencial foi increíble a cantidad de xente que ao final tivemos incluso que cerrar o aforo porque xa non podíamos ter máis. Temos un día fantástico. Esta é unha andaina para sensibilizar sobre o problema do Alzheimer, un problema que cada vez se vai a agravar máis como consecuencia da longevidade que temos hoxe en día aquí en Galicia e é un dos riscos máis grandes de ter unha demencia. Polo tanto, creo que temos que apoiar na senda política o Alzheimer, vale? Para nos poder defender os seus dereitos, as súas necesidades, non só da persoa que ten ese problema, sino desa persoa que a está cuidando, que sempre falamos dese binomio persona enferma, persona cuidador. Entón, nada, agradecer a toda a xente do Barbanza de que este aquí hoxe, que van a divertir. É a primeira vez que non podo facelo por un problema, pero eu estarei aquí esperando a que veña todo o mundo de volta. Moitísimas gracias tamén a todas as empresas que nos botaron unha man e nada, gracias. Pues son 8 kilómetros, con salida y llegada aquí, en el Parque García Bayón de Ribeira. A priori muy facilito, es un recorrido prácticamente llano, dificultad técnica muy baja, porque buscamos que sea adaptado para toda esta gente y que pueda caminar con facilidad, teniendo en cuenta con que pronto va a oscurecer, pues que ponerle ese toquecillo de dificultad ya lo pone la oscuridad, que no lo ponga el camino. Al ser un grupo no muy numeroso para este tipo de eventos, pues te permite ir hablando, comentando, a Agadea le permite transmitir muy bien su mensaje, a los que están participando le permiten hacer consultas, preguntas, interesarse por las actividades de la asociación, de problemas de a lo mejor que surgen que tienen en casa con un familiar, hablar con otros familiares de Agadea que le puedan expresar sus inquietudes, sus conocimientos y su día a día. Encantadísimo e feliz de poder apoiar a Agadea, que é importante que todos cultivemos hábitos saludables de vida, que aislarse non é bo nin para o individuo nin para a sociedade. Estar xuntos como hoxe aquí, tanta xente de diferentes edades, é algo que fai unha sociedade máis fuerte e persoas máis fuertes, máis saludables, xunto evidentemente con unha boa alimentación, con facer exercicio e non olvidarnos de ningunha persona, porque é verdad que unha enfermedade nos pode facer olvidar, pero os que estamos ben non podemos olvidarnos desas persoas que fixeron tanto por nós e arroupalas e querelas. Por eso, sobre todo, eu hoxe estou aquí para mostrarlle o meu cariño, o meu afecto á xente que ten familiares con Alzheimer, á xente que ten Alzheimer e tamén ás persoas e ás organizacións como Agadea, os seus traballadores que coidan e axudan a esas familias e a esas persoas. Eu son de Ribeira, é a primeira vez que paso pola Congostra e estou encantada. É iso que xa fixamos varias andainas por aí e camiñamos, pero a experiencia é fantástica. Eu animo toda a ciudadanía a que se una a esta andaina da Agadea, que é, a parte de ser bonita, saludable, conocernos entre todos, falar, pois facemos un ben para os usuarios e para a asociación que boa falta lle fai. Todo o mundo debe colaborar, cada un co que poda, facer 2, 3 ou 4 kilómetros, que hoxe son uns os necesitados, pero mañán podemos ser os outros. É unha experiencia moi gratificante, unha andaina que empezase de día e acabase de noite, é unha iniciativa maravillosa, teñen sempre os de Agadea, fai unha labor maravillosa no Concello de Ribeira
Esta é a 7ª edición, esperemos que sexan máis e, como non pode ser de outra maneira, dende o Concello apoyarémonos en todo momento. Agradecer a todos los participantes, agradecer también a todas las personas, tanto de Agadea como voluntariados de la Asociación de Amas de Casa, Arousa Neo, el Concello de Ribeira, que hacen que esta actividad sea posible, y sobre todo a todos los establecimientos que un año más están colaborando para que esta actividad sea posible, y nada, que nos volvemos a ver para el año que viene.